galego. Obxección de conciencia. Que sentido pode ter a obrigatoriedade do ensino da nosa lingua se non cabe o deber de coñecela por parte dos galegos? E que sentido ten que a nosa lingua sexa a lingua oficial en Galiza se non teñen por que coñecela os que a teñen por lingua oficial? Que significa que o galego é a lingua propia de Galiza se non rexe o deber de coñecela e, por tanto, o de estudala? Unha lingua oficial que non hai obriga de coñecer nen, por tanto, de estudar, como funcionará oficialmente? A lingua oficial non é precisamente a que non poden excusarse de coñecer os suxeitos á correspondente ordenación xurídica? Se eu non teño o deber de coñecela, como o meu fillo vai ter o deber de estudala? E se ninguén ten o deber de coñecela nen de estudala, por que se chama lingua oficial? Por que podo usala, se quero, perante as autoridades autonómicas? A iso se reduz a súa cooficialidade. Se cadra, tamén o feito de que no boletín oficial do Goberno Autónomo, a carón do rubro en castellano, Xunta de Galicia, hai que poñer o rubro en galego, Xunta de Galicia, e insertar as disposicións en castellano e en galego, linguas que, como se ve, a xuízo da Xunta, son dabondo semellantes. É iso unha lingua cooficial? Segundo tal criterio, na práctica, o galego sería unha lingua para obxectores de conciencia. O galego sería no seu uso unha obxección de conciencia. Así como aos secuaces de certas seitas religiosas se lles dispensa o uso das armas, así aos secuaces da seita galeguista se lles dispensaría o uso da lingua estatal. Como os primeiros poden facer o servizo militar en calidade de enfermeiros, aos membros desa seita marxinal que se chama galeguismo se lles permitiría o uso oficial da súa lingua. E esta sería toda a cooficialidade do galego. Unha situación análoga á de tolerancia de cultos na Constitución de 1876.